Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Son y 52. Vale, pero vamos en hora. Sí, sí. Ahora no. Sí, pero es un mes. No, a ver, también es un Javier Fraga.
Fabio. Y Fabio no está ahora. No, le dio aquí al botón. Calcas mucho, y ya te aparece. En vez de apagado, dices.
esquinas para las banderas, pero no me va a dar. Vale,
Si tal, yo digo que es culpa mía, ¿vale? Guerrero, Madrid Mascate. Y hablo de la compañía que es esta, y solo hay una coche y ¿Qué Cataluña? Sí,
¿Dónde está Hanna? Ahí.
categoría estamos? Sub-21. Sub-21 masculino. Y femenino. Tienes aquí a una pesca. Nicolás Ao.
otro final. Ana, otra final. Vienen dos finales. Antón y Lucas. Vale, venid. Final. Cariño.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Martina Aneiros Parros, delegada territorial da Xunta de Galicia en Ferrol. Moi boas tardes, Martina. Hola, moi boa tarde. Bueno, primeiramente, gustaríame comezar a entrevista preguntándoche un pouquiño que opinas sobre o desenvolvemento deste campeonato galego Cadete Junior Sub-21 e Copa Master realizado aquí en Ferrol. Bueno, pois dá gusto ver este pabellón de Esteiro aquí na cidade de Ferrol cheo de xente máis nova e de xente menos nova, pero todos practicando deporte, neste caso karate, neste campeonato que subvenciona, que patrocina tamén a Xunta de Galicia, Cadete Junior Sub-21 e tamén esa Copa Master para os menos mozos, que dende logo creo que é un orgullo para a nosa cidade, para Ferrol, para min como delegada territorial nesta comarca, pois acoller un ano máis, porque xa son moitos, non? Os que Ferrol é o epicentro do karate para este campeonato. Pois sí, Martina, o prazer é noso, bueno, de todos os nosos karatecas de todas as cidades, de estar competindo aquí en Ferrol, que, bueno, ademais, como ben dicías, Ferrol é unha disciplina moi aferrada aquí nesta comarca, non? Bueno, ademais, o karate é unha disciplina moi completa, tanto físicamente como psicolóxicamente, por todos os valores que inculca. Bueno, por eso tamén me gustaría preguntarte, ti que opinas sobre o deporte? Crees que é necesario na sociedade para inculcar hábitos de vida positivos? É fundamental, sen ninguna dúbida. Creo que a parte máis positiva do deporte ten dúas vertentes, non? É a parte da saúde, porque o deporte é saúde física, é saúde mental, e por iso, dende ese punto de vista, manter hábitos saudables é fundamental na nosa vida, pero aparte creo que o deporte, outra das bondades que ten é precisamente que é un transmisor de valores, especialmente para aqueles que se están formando, para os máis mozos, nese caso o deporte base, pois creo que é moi importante. Esa transmisión de valores como é a humildade, o esforzo, a superación, o traballo en equipo, a disciplina, en fin, son moitos os valores que ao final contribúen non só a manter a xente en forma, senón, sobre todo, a formar mellores persoas, e por iso creo que traballar tamén por unha sociedade mellor. Totalmente de acordo. Bueno, como ben dicías, o deporte é saúde, é calidade de vida, é benestar. Bueno, no caso do noso deporte, o karate, gustaríamos saber tamén un poquinho a tua opinión sobre esta disciplina. Bueno, pois aí me pillas un pouco, porque eu teño que recoñecer que a verdade eu nunca practiquei o karate, pero sí que lembro de cando era máis cativa que pois ademais das disciplinas habituais do fútbol, baloncesto, polo menos nos meus tempos mozos, o karate era desas disciplinas, dese deporte que era moi habitual a súa práctica aquí en Ferrol e na nosa comarca, e creo que esa tradición se mantivo no tempo, se mantén afortunadamente no tempo, porque creo que a nosa comarca, Ferrol, Narón e algún concello tamén desta zona, pois todavía siguen sendo referencias a nivel galego, así que creo que eso di moito, por iso tamén nos alegramos de que Ferrol sexa un ano máis a sede, non, deste campeonato. Indo así, non? E cada vez dándonos máis a coñecer, chegando cada vez a máis xente, máis nenos, máis maiores, que o karate é para todas as cidades. Así que, bueno, Martina, xa para finalizar, gustaríanos agradecerche a túa presenza hoxe aquí neste campeonato, en representación da Xunta de Galicia, que é un apoio super importante para a nosa federación, e, bueno, tamén polo teu espectacular traballo como delegada territorial aquí en Ferrol. Nada, pois o prazer é meu, eu quixera aproveitar galega de karate polo esforzo, porque a organización dun evento deste tipo son consciente de que supón moito traballo. O agradecemento por apostar un ano máis por Ferrol, e aproveito tamén xa para rematar para desexar moita sorte a todos os participantes, dos cales ademais moitos son daqui da nosa terra, da nosa comarca. Desexarles sorte e agardar que teñan tamén tanta sorte alá no mes que ven, alá en Jaén, que vai a celebrar ese campeonato xa a nivel nacional, agardando que o nome de Galicia, ese pode ser tamén o de Ferrol e da súa comarca, poda chegar a tala. Pois sí, nós tamén esperamos ter resultados moi gratificantes
para Galicia e, bueno, esperamos, como ben dicías, vernos un ano máis aquí en Ferrol, como sempre. Moitas gracias a vos. Gracias. Perfecto.
chicos. Para acá. Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate
tiene el placer de presentarles
8, ¿vale? Son 8 tetas, ¿vale? Pablo Blanco. ¿Vamos bien o no? Si es de 2,
nunca es tal. Ese perdeu solo él. No, es que no se ve. Ah, ¿Se apagó la tele? no, cuando paso un vídeo review no se ve. Hacémoslo aquí. Y el único Lara, ven por acá. que está. Lara, ven por Voy. acá. A ver. Aquí me voy a meter aquí a tu lado.
Enrique y Enrique.
ordenador. Se petó. ¿Lo ves? No se ve. Ahí. Solo una letra. Vale. Ay, nos vamos a ver. Bien, bien ahí. O sea, es Lo de acá nada. Lo de acá pasa de lado. Local, no se ve. aquí no movéis su piñero que verlo por los de No, ni más, en que quedan 12 segundos. ¿Estás de acuerdo? Que en los segundos no se ve, no hay nada ahí. Lo que pasa es que el extra
atopámonos con los... competidores na categoría de 76 kilos. Muy bueno. Buenas tardes. Bueno, chicos, o primeiro gustaría me darvos a enhorabuá a todos por conseguir estas medallas. Contádeme, como vos chamades e de que club pides? Son Bruno Díaz, do Buncai. Marcos Vega, de Escuela Superior Narón. Samuel Roca, Escuela Superior Narón. Aníbal Pérez, de Karate do Carballo. Bueno, chicos, como vos atopachedes nos combates de hoxe? Como calificaríades os vosos combates? Moi ben, bo campeonato. Faltoume un poquito na final, pero case. Orgulloso. Duro físicamente. Moi bo combates, pero bueno, hai que traballar. Bueno, más o menos. Después de unos meses sin competir. Por suposto, sempre hai cousiñas que mellorar, non? Pero bueno, o importante é vir aquí e pasalo ben. E contádeme, xa que estamos rematando o ano, poucos meses nos quedan, cales son os vosos obxectivos para 2026? Seguir mejorando, no tengo nada en mente, pero
seguir con el trabajo de ahora y mejorar. Para el año cuando sea el segundo año el objetivo va a ser Campeonato de España. Campeonato de España. Ser más consecutivo y las lesiones y hacer lo que me gusta. Bueno, chicos, pois genial. Desexo vos moitísima sorte en dos vosos obxectivos que seguro que os conseguides. Así que nada, moitísimas grazas pola entrevista e ata a próxima. Grazas. Boas tardes a todos a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos competidores na categoría de Kumite Master menos 75 kilos. Moi boas tardes, chicos. Moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, contarnos, ¿cuál es vuestro nombre y de qué club venís? O vosso nome e o vosso club. Sou Diogo Gonçalves, venho de Portugal, do Núcleo Karaté de Guinfãs. Eu son do grupo do Karate Bazán de Ferrol. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos dous, darvos a noraboa os cumprimentos por esta medalla e gostava de saber un bocadinho cuál é que foron as vosas sensações durante os combates de hoje. ¿Cuáles foram as sensaciones durante os combates de hoje? As sensações foram boas e é um privilégio para partilhar o tatami com esta pessoa que está aqui ao meu lado. Muito obrigado por estar aqui comigo. Obrigado.
as miñas sensacións foron peores porque ele é un crack, é moito máis novo, ten un maestro que é outro crack, Nuno Moreira, é un placer compartir con él, estar inteiro, poder compartir estes momentos aquí con estos rapazes. Bueno, importante é vir aquí a participar, a pasalo ben, a aprender en todos os campeonatos, ¿no? Vir aquí, estar ben, estar feliz, aprender en cada competición é o máis importante. E eu tamén gostaba de saber con vocês que xa son a máxima categoría do karaté, non é? Vocês son a máxima sabiduría aquí. Quantos anos é que vocês levam a praticar karaté? Hace quantos anos practicáis karaté? Eu já levo 30 anos a fazer karaté e para mim é ótimo poder estar a desfrutar ainda da competição e fazer com que os outros olhem para nós mais velhos e tenham vontade de continuar e pelo menos seguir o nosso exemplo, que é bom para os mais novos, acho eu. Eu levo 8 anos, fixen outras modalidades, pero estou contento de facer karate, tamén participei na modalidade de kata, vamos mellorando pasiño a pasiño porque tamén poñemos moito de orgullo de querer mellorar, entón aquí estamos dando todo, veteranos, cos pequenos, tamén somos un exemplo para os pequenos que tamén ven que como compiten os maiores e que é un deporte que podes facer toda a vida. Por suposto, temos aquí, dous grandes exemplos, que sabemos todos os nenos, non? Sempre ven os maiores, é un moi bo exemplo que nunca parar de practicar karate, porque ao final é un estilo de vida, non? Nunca se tendría que parar de practicar karate. Karate pode practicar en todas as fases da vida, non é? E vocês son un claro exemplo. E obrigada por a vosa entrevista, espero vervos no próximo campeonato. Muchas gracias por la entrevista y espero veros en el próximo campeonato. Eu também espero, vamos lá ver se conseguimos. Muchas gracias. tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas competidoras na categoría de comités sub-21 máis de 68 kilos. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club pides? Boas tardes, eu son Alba e veño do Club Helenos. Eu son Claudia e veño do Musical. Bueno, primeiro darvos a enhoraboas dúas por estes combates e por conseguir estas medallas. Bueno, chicas, contádeme, como vos atopaste nos combates de hoxe neste campeonato galego? Bueno, ben, a verdade é que veño de moitos fines de semana moi cansados, así que está ben vir aquí e ver que seguimos aí, ben, está ben, estou contenta. Sí, igual, ben. Non hai moitos tampouco competidores, pero... Genial, chicas, e bueno, se tiveses que cambiar un aspecto dos vosos combates de hoxe, que sería o que cambiaríades? Probablemente traballar cousas que non adoito traballar en outros campeonatos. E aí salir con cousas que non estou tan acostumada a facer para poder traballalas aquí, que non son
Genial, por suposto, sempre temos algo novo que aprender en cada competición, estamos descubrindo. E bueno, xa para rematar, contádeme, estamos xa acabando o ano tamén, cales son os obxectivos para o próximo ano, para 2026? Pues para o próximo ano, pensando en grande, europeo. Un pouco máis pequeno, facer probar a Serie A, que temos en Logroño, traballar as ligas senior, agora que xa termino o sub-21, eso, traballar cousas novas, probar competicións novas, novo nivel, nova categoría. Contenta? Eu pois seguir aprendendo así, son nova nesta categoría, entón pois acabo de entrar e seguir practicando e aprendendo. Genial, chicas. Pois eu desexos moitísima sorte en todos os vosos obxectivos, que seguro que os logrades. Pois moitísimas grazas pola vosa entrevista. Vémonos na próxima.
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles